Claro, o sea que seguiremos falando. Mañá... Iso pode ser un defecto teu. Tamén é certo. Mañá, día 22, din que empeza o outono. Bueno, aparte dos elementos poéticos, a caída da folla, os tonos ocres da paisaxe, esa certa sensación de saudade que todos temos, pois tamén hai unha vertente sociolaboral. O outono é a estación dos conflictos, das negociacións, e en Galicia tivemos un adianto. Unha folga do metal en Pontevedra, foron 26 xornadas de dura pugna en asambleas, nas rúas, nas fábricas. A pregunta é que lección tiramos deso? Foi efectivamente un adianto do que pode suceder nestes meses, no outono quente, ou será unha lección que aprenderon sindicatos, patronais e administración para evitar que se repita? Cando os traballadores iban dando un pasiño cara adiante, acercándose ao acordo, iban avanzando máis en dirección a consensuar e a negociar, e as posturas da patronal eran inamovibles, evidentemente os traballadores teñen que tomar esas decisións, temos que mobilizarnos, temos que sair á rúa e temos que comunicar á opinión pública o que está acontecendo. Nos atopamos nunha coyuntura na que a patronal pois non foi quen de ir dando resposta a distintas alternativas que se plantexaron na negociación. Como hai 25 anos, as protestas dos metaleiros volveron ás rúas de Vigo neste 2009 e lembraron a época máis dura da reconversión naval. Pero desta vez o conflito veu dado pola negociación do novo convenio provincial do metal. Na rúa libras unha batalla e no tapete outra, non menos dura. Pelésase por un aumento salarial, especialmente pros do naval, pola redución da xornada de traballo e pola vixencia do convenio. Os negociadores sindicais exixen un aumento das retribucións de polo menos un 4%. A patronal defende que o de Pontevedra é un dos 5 mellores convenios de España. Os paros colasan Vigo e toda a súa área industrial. Os estaleiros máis grandes, aínda que contan con convenio propio, convértense na zona cero do conflito. Antidisturbios e traballadores miden as súas forzas. Cidadáns e comunicadores convértense en vítimas colaterais da violencia. O 16 de xuño, a casa dun empresario resulta danada por unha explosión. Un caixeiro voa polos aires en Vigo e en Nigrán arden os coches dun concesionario. Os sindicatos desmárcanse destes actos de vandalismo. As posicións radicalízanse, pero non hai acordo, e nin sequera os mediadores da Xunta logran achegar posturas. En toda a Unión Europea non hubo ningún conflicto no ano 2009 no que a representación sindical reivindicase incrementos salariais. No primeiro día na mesa, o mensaxe que había continuo era si facemos isto pechan as empresas, si facemos isto pechan as empresas. Malia as inevitables consecuencias económicas da folga, a presión dos traballadores non move a patronal, que escenifica a súa unión nun conclave masivo. En Ponteareas e en Vila García, o 3 de xullo, centos de obreiros contramaniféstanse contra os paros e mailos piquetes. En asembleas, os traballadores deciden aparcar as protestas. O pretexto é darlle un respiro á negociación. A UGT é a primeira forza en romper a unión sindical, pero a sensación é que se quebrou algo máis que a unidade de estrategia. O que máis nos preocupa é que queden tocadas as relacións laborais no sector, é dicir, esas posicións maximalistas da patronal e inmobilistas durante tantos meses fan que os traballadores cada día teñan menos confianza nas súas empresas e nos seus empresarios. Xa non porque se haya deteriorado o marco que regula e que negocia o convenio provincial, sino porque esa sensación de que o acordo non é un camiño, que hai algunha alternativa a maiores do que alcanzar un acordo entre as dúas partes, pois parece que está cuajándose. Para nós é máis que evidente o que había era un trasfondo político total e absoluto, e o que había pois era unha manifestación frente á nova toma de responsabilidade no goberno galego do outro partido político, sobre todo eso, para nós eso nadie non lo quita da cabeza. Pasar páxina da que foi a folga máis longa nun contexto de crise é o desexo común, pero hai un conflito laboral aberto e a ninguén se lle escapa que en breve se comezará a negociar o convenio do metal no resto de Galicia, así que as espadas seguen en alto. Antolín Alcántara, 52 anos, máximo responsable da CIGA en negociación colectiva, unha das imaxes máis populares ou impopulares, según se vexa, do conflicto do metal. Eu non sei se vostede ve habitualmente a serie Padre Casares na televisión de Galicia. Sí, algunha vez. Algunha vez. Sí, algunha vez. Sabe vostede que hai un confesionario. Sí.
Bueno, pois, como en todas as parroquias, o crego atende a freguesía no confesionario. Imaginemos que vostede vai a ese confesionario e ten que confesar non os pecados capitais, que serían os pecados do capital, sino os pecados sindicais. Cal sería o primeiro que confesará? Bueno, se nos ceñemos ao conflito do metal, diría que a imposibilidade de manter a unidade sindical hasta o último momento, non? Nun conflito de tal dimensión e de tal magnitude e coas consecuencias que ten. Eu creo que é un pouco o pecado dos tres sindicatos e tamén o que evidencia é as diferencias de modelo sindical sobre o que se sustenta hoxe o mundo do traballo. Vostede síntese derrotado nese conflicto? Non, porque, é dicir, nada máis non é algo que se teña que avaliar a nivel personal, porque o modelo... Vostede foi a imaxe pública dunha determinada postura, por iso o digo. Sí, pero, quero dicir, é unha imaxe pública a miña como a dos demais portavoces que de alguna maneira está refrendada coa actuación dos propios traballadores, non? E co seguimento, co referendo que se comproba día a día, pero de calquer xeito non se pode falar de derrota porque o conflito sigue aberto. Se falaba das espaldas en alto e eu, ademais, acepto ese término tal cual. Os empresarios saben que todo está por decidir e ademais os traballadores en un conflito así ganan conciencia. Eu quero lembrar que no ano 72, en plena ditadura, houve un conflito moi duro, que en aquel momento os traballadores resultaron derrotados con cantidad de numerosos damnificados en canto a presos e traballadores despedidos, pero eso, posteriormente, uns anos despois, significou o estallido na movilización e na resposta dos traballadores ali mesmo, non? Donde se dio, en aqueles lugares, precisamente, en Ferrol e en Vigo, co cual de todo se aprende. Pero, Antolín, vostede pensa que unha asamblea é un método democrático para decidir, por exemplo, ir a unha folga xeral? É que hai unha cousa, eu poño un exemplo... Unha asamblea que votar nunha urna... É que eu creo que cando se fala de democracia, é dicir, o exercicio da democracia como tal, os traballadores participan libremente nunha asamblea, porque ademais é o acceso máis directo e posible para que eles acudan e participen aí, non? O que non é posible, o que non se debe de facer dentro dos modelos sindicales é que na negociación dun convenio os traballadores non sean protagonistas, non teñan palabra, é dicir, non conozcan nin siquiera o que se está negociando, non sepan o que se vai acordar en ese convenio, e iso sucede en moitísimos convenios. O convenio do metal é distinto e a posición que ten é distinta precisamente por eso que o capital e o activo que ten. Os traballadores deciden, teñen a palabra e ao final son os que refrendan calquer acordo. E hai que pasar por aí, non a nivel doméstico, non son os sindicatos os que teñen que decidir. Neso podemos estar de acordo, pero eu lle falo do método. Eu poñolle un exemplo, Caramelo, vostede coñece tamén o conflicto, o ERE, etc. Cando os traballadores deciden en asamblea, sae unha cousa. Cando a instancias, creo que foi de Comisións Obreiras, corríxeme se me equivoco, cando os traballadores teñen a facultade de decidilo nunha urna, con voto libre, directo e secreto, sale outra cousa. Algo falla. Hai unhas influencias, pero desde logo non podemos... Hai máis influencia nunha asamblea que... Non, pero me refiro... Sí, claro, pero, de todas maneiras, os tempos tamén marcan as decisións. Quero decir que os empresarios teñen unha prerrogativa e cando nominalmente se lles dice vos vades a quedar e vos vades quedar fora, é evidente que hai unha divisións. Se promove unha división e aqueles que se quedan dentro toman postura e perden a solidaridade, perden o acto da solidaridade propia, non? E aquí, no caso do metal, ou en calquer caso, eu diría, cando se fala moitísimas veces dos conflitos nas folgas e do dereito ao traballo ou o dereito a traballar, eu distinguiría eses dous. O digo porque se dice moitas veces, cando se fala da actuación dos piquetes e todo eso, me gustaría... Esos son todos pecados que podería... Sí, pero eu solamente quero distinguir dúas cousas. O dereito ao traballo é un dereito universal, é dicir, é un dereito fundamental e é un dereito colectivo. O dereito ao traballo, incluso para aqueles que non teñen traballo e queren traballar para os desempregados, pero o dereito a traballar é un dereito individual que ten que estar sometido a vontade maior. E aquí a vontade maior é de todos aqueles que secundan unha folga, polo tanto, aqueles que queren traballar, o que primeiro que debían de facer é dicir, eu renuncio ás melloras que se consigan ese convenio. Eu quero ir a traballar, pero acepto a posición dos empresarios. Non quero nin incremento salarial, nin a xornada, nin calquera mellora que consigamos. Que límites poñemos, Antolín, a actuación dun piquete, entre comillas, informativo? Cal é o límite? Bueno, eu quero dicir unha cousa. Non son das persoas que me impresiono, nem das que acostumbro a desgustarme, non? Coas noticias